exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas á esperada cuarta tempada do exército Meque Meque. E é que, por fin, xa estamos grabando, por fin xa temos un espazo, un agocho, un rocho, non sei como definir este espazo, onde podemos gravar e onde podemos seguir facendo mal e intentar conquistar o mundo e internet, bueno, como podemos. Esta nova tempada, esperada, desexada, non só pola xente que nos escuitades e que nos vedes, tamén por nós, porque tiñamos moitas ganas xa de comezar. Vai casi un ano que non subimos nada ás plataformas, non subimos ningún clip, nin nada, e a xente sigue preguntando, así que é moito agradecer que a xente sexa expectante, e a verdad que estábamos aí un pouco no aire, se seguir, se non seguir. Pois nada, seguimos aquí con ganas. Este é un pequeno programa piloto para que vexades e nós mesmos tamén probar como funciona todo o equipo que temos agora para facer o programa e tamén probar como funciona este novo agocho, se está a medida e se funciona ben. Moi posiblemente veredes cambios, esteades notando cambios no audio, no vídeo, bueno, ao final tamén do sitio, non? Do espazo. Veredes estes cambios que ao mellor non son tan bons como eran anteriormente, cando estábamos en Ames Radio, porque claro, xa non é material profesional, é un pouco material amateur para sacar o programa adiante, pero intentaremos mellorar pouquiño a pouco todos estes fallos técnicos, non? Eu espero que agora mesmo se me estea escoitando ben, sin moita reverberación, sen moito eco, e que tamén se estea vendo ben. Melloraremos tamén a iluminación, melloraremos o son, e seguiremos aillando o espazo para que se escoite o mellor posible. Pero estamos aquí, e iso é o importante. Poderíamos ter grabado cun micro de móvil e tirar pa diante, pero eu non quería que fose así. Gostaríame seguir mantendo a profesionalidade que tiñamos ata agora. E, bueno, a xente cando se acostuma a ver un produto que sexa de calidade, pois quere seguir vendo así. Baixar a calidade do programa pois non era viable e, ao final, pois decidimos estar así. A verdade é que todo é máis complicado técnicamente. Martín, que está aí detrás da cámara, detrás dos micros, detrás desa grabadora con moitos botóns, pode dar fe disto, de que non está sendo nada fácil sacar este piloto. Que soborno por aquí, que soborno por alá para poder facer esta mega estrutura, pois bueno, ter que furar nun espazo protegido, como fixemos, para meter aquí o agocho. Bueno, sacamos adiante. Antes de comezar a tempada, porque vamos, xa dixen antes, este é unha especie de programa piloto, antes de seguir, quero agradecer moito ao espazo que se nos cediu en Ames Radio hasta hoxe. Eu quero lle dar infinitas grazas tanto a Juan como a Belén por aturarnos todos estes anos, por ver nacer o exército Meque Meque, e ao final o Concello de Ames que nos permitiu pois nacer ali, medrar, facer o programa cada vez un pouquiño mellor. Lembremos a primeira tempada do exército Meque Meque, que literalmente había unha caixa destas galletas no medio, un móvil grabando e o estudo de Ames Radio. Pasar dese pequeno detalle, non dese atrezzo que tiñamos ali a este espazo, pois foi tamén en parte grazas a que hai uns medios públicos que permitiron que nós estivésemos ali probando e medrando. Se o Concello de Ames non apostase por ter un espazo aberto á cidadanía para facer radio, pois posiblemente o exército Meque Meque non existiría a día de hoxe. Así que é de agradecer cando as institucións públicas, cando os concellos, cando as deputacións ou cando mesmo o noso goberno aposta por ceder espazos públicos para que a xente
que quere crear contidos, poidamos facelo, e poidamos facelo cunhas garantías e ao final cunha comodidade que se o facemos de forma privada, como estamos facendo agora mesmo nós, vemos que é dificilísimo, é complicado. Así que quero reiterar os meus agradecementos tanto a Juan e a Belén personalmente, porque ao final vai máis alá de que son técnicos da radio, ao final son uns mequemeques máis, e quero agradecer infinitamente. Tamén quero agradecer á xente que nos está esperando e que agora mesmo está escoitando este programa por esperar tanto tempo. Por menos esperei eu algunha ex, por iso vos digo que moitísimas grazas por estar esperándonos e non esquecervos do Exército Mequemeque, que é moi fácil deixar de seguir un podcast en Spotify ou de suscribirse a unha canle en YouTube ou nas redes sociais. Así que agradecido mil de que vos esteades que estivedes agardando ata agora e esperando por nós. Tamén quero agradecer ás persoas que están faltando agora mesmo aquí, que son os Mequemeque, que agora mesmo non están nesta proba piloto, pero que no próximo programa, que sairá en breve, menos de unha semana, xa os poderedes escoitar tamén tanto a Miguel como a Lidia, e esperemos que tamén en breve a Xavi ou Xubi, que tamén se van a pasar por aquí para facer o programa de sempre. É certo que esta tempada vai ser un chisco diferente, máis ou menos. Seguiremos facendo a mesma tertulia de sempre, pero ao mellor hai algúns cambios. Cambios que creo que son bastante interesantes e vos. Levamos 4 anos facendo o mesmo, pois ao mellor temos que cambiar un pouquiño, non? E facer ao mellor algunha outra cousa diferente. Sobre todo, ceder os micros a máis voces que poidan participar dentro deste exército, que a xente ao final tamén se poda unir, non? Aportando cousas que pode ser de gran interese. Outra das cousas que temos moi claro facer, e espero que se fagan este ano si ou si, que xa empezamos a facer moi pouquiño a pouco esta última tempada, que é sair fora e falar coa xente facendo programas en directo. As experiencias que temos de facer programas en directo foron espectaculares, pero compartidas por todos os mequemeques, de que o pasas increíblemente ben cun público diante, poder interactuar con todas e todos vós. Eso ao final dache unha vida, dache unha alegría ver a xente rir, que dis, pero na casa rin así cando escoitan o programa indo no coche ou non o sei, pero que a xente ver rir a xente, que incluso participen con nós no programa, pois dache a vida. É unha das cousas que queremos facer esta tempada, é, pois iso, vervos e escoitarvos tamén. Non menos importante, falábamos antes de empezar a gravar, este programa agora mesmo está sendo sostido de forma altruista e ao final supón uns custos que se asumen a nivel persoal. Por iso, eu agradezo moitísimo se queres botar unha man e axudar a que o programa se poda desenvolver, poidamos seguir emitindo desde este pequeno rocho escondido agora mesmo nas terras compostelás, pois se te podes facer mecenas do noso Patreon, pois encantadísimos de que ti unas ao noso exército e nos deas ese apoio económico que tamén nos ven ben, porque ao final, pois facer isto ten un custo económico. E de momento non temos patrocinios. Aquí ven a segunda parte. Se queres patrocinar o Exército Mequemeque, pódelo facer cando queiras. Eso tamén é verdade. Abrimos os patrocinios a quen se queira ofrecer. E nada, se queres botar unha man, podes mandarnos un correo a hola@mequemeque.gal. Tamén nos podes botar unha man se tes un negocio ou se queres promocionar algo, pois tamén nos vai moi ben, porque ao final para nós é unha axuda e ao fin tamén podemos aportar o noso gran tarea. Pouco máis, a verdade. Pasaron cousas estas últimas semanas que fixeron que o Exército Mequemeque se puxera as pilas finalmente para poder emitir este primeiro programa piloto. E a mí gustaríame comentalo co resto dos mequemeques, concretamente, non? Pero, bueno, xa é soado que, bueno, hai que 2 semanas, 3, na gala dos youtubeiras, que fomos gañadores do premio a mellor canle de YouTube,
por fin, despois de 4 anos de nominacións consecutivas sin gañar nunca un premio, pois por fin tivemos, pois, pudemos ser galardonados por estes premios que nos axudan económicamente a poder soster este programa. E ademais, nesa gala anunciouse que o Xérito Meque volvía este mes. E bueno, pasaron cousas moi chulas que me gustaría xa comentar cando no segundo programa desta cuarta tempada con todos vos, pero que bueno, que vamos a agradar un pouco. Pouco máis, Martín, non sei que dicir máis. ¿Una limosna para un ex leproso? Vaya con los dueños de los burros. Sí, básicamente o final deste pequeno programa piloto foi iso. Non é unha mala promo, o de unha moneda para un ex leproso. Podíamos ir ahora polas rúas de Compostela a facer iso. Pero non sei se me olvida algo máis. Posiblemente sí que se me olviden cousas que queden no tinteiro. Non sei, é que me dixo Martín antes que non se lle daba ben improvisar e que non lle fixera ningún tipo de pregunta. Pero bueno, poderíamos contar, e seguramente en breve en YouTube, cando teña tempo para poder editar, poderedes ver como se fixo esta remodelación deste pequeno agocho que o seu traballo levou. Sendo sinceros, esta reforma levou meses. Por iso se tardou tanto. Empezouse en 2024 e ata 2025 non se rematou. Así que, bueno, está todo grabado en vídeo, así que se vai poder ver como se fixo estes fantásticos ladrillos falsos, como podíamos montar todo isto. É un pouco tamén de forma caseira, porque ao final teño que dicir que isto foi grazas ao Meque Manitas, que é meu pai, que con moito apaño pois botou unha man en facer que isto arrancase. Lle puxo bastante cariño, eu creo que máis cariño do que lle estaba poñendo eu. Ele estaba aí como que todo quedara niquelado, non? Que todo quedara super chulo. E a verdade é que se agradece cando ves que outras persoas tamén lle poñen o mesmo cariño ou máis a un proxecto como este. Así que eso tamén, mil grazas ao Meque Manitas, e ao final tamén un pouco en parte a familia, porque foi tamén que me apoiou a facelo posible tanto material como emocionalmente. Así que tamén se agradece. Quero mandar un saúdo ahora para... sí, que este case como un programa de agradecemento, non? Pero sí, bueno, tamén dar a benvida a Martín, que se vai estar detrás desos botóns e desas cámaras e desos focos, e que vai permitir que, bueno, todo tamén furrule ben. Agora cando me baixo ao micro e me veo silencio, me cabrón, maldita seca, sabía que iba a pasar. E pouco máis, Martín, non sei, non se me ocurre nada máis. Está ben, que imos mellorar pouco a pouco. Iso é importante, creo eu. Por iso está, Sí, verdad. Non sei canto tempo levamos. Mira, isto é como cando imos primeiro día a clase e che dan clase, de verdade. O sea, cando ese primeiro día non era para darlle a lingua, non, que abren un libro, empezan a pois nada. Que clase de matemáticas, primeiro día de clase. Que cabrón. Que cabrón. Ese día é para falar e para decir que tal foi o verán. Pero bueno, verán ou vacacións de Nadal, porque xa ao ritmo que vamos. Pois nada, eu creo que quedou todo dito. Agora o único que fai falta é arrincar a tempada de verdade e darlle jas. Empezar a facer programas, todos estes programas que non se fixeron en outono, darlle jas e facelos todos. Non sei, canto tempo levamos realmente para controlar aí? 14 minutazos. Pois eu creo que é suficiente. Dixenlle a Martín 10 minutiños, xa nos pasamos 5 do que eu tiña previsto, así que fabuloso. Así que fabuloso. Pois nada, 1 millón, moitísimas grazas de novo por estar aquí escoitar, porque podía ser que xa te esqueceras do Xérito Meque, así que agradezocho infinitamente. E que nos vemos a semana que ven, xa esta semana, porque eu imagínome que este programa piloto vai se emitir posiblemente o luns, hoxe será luns, espero, se me dou tempo a editar,
E o mércores pode que xa estea este segundo capítulo Meque Meque. A mí podemoslo deixar un poquinho máis para longe porque no, a mellor me dá tempo. Mira, obras, plazos, vamos, politicazo de libro. Sí, íbamos a empezar a finais de decembro. Estamos aquí en febreiro de 2025. Sí, no, eu creo que me podo comprometer a que a semana que ven saen 2 programas do Exército Meque Meque. O programa número 1 e o programa número 2 sí que están xa no aire. Así que nada, infinitamente agradecido por estar aquí, por non esquecerte deste programa do Exército Meque Meque. E nada, que nos vemos xa. Así que nada, que seades moi felices. Yeah!